Benvidas a todas e a todos a estas primeiras xornadas tituladas O territorio de Galicia, presente e futuro 2024. O meu nome é Carmen Figueiras Lorenzo, son a presidenta da Delegación de Lugo do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e son encargada de dar esta benvida aos relatores, ás relatoras, aos colexiados e colexiadas e ao público en xeral. Esta benvida diríxese ás persoas que están aquí presentes no Salón de Actos da Biblioteca Pública de Lugo e no streaming ao que podedes conectarvos ao longo destes días a través do canle de YouTube do Colexio de Arquitectos. Estas xornadas surdiron cun espírito de servizo público. O obxecto final destas conferencias é incentivar a actitude crítica da cidadanía en relación co territorio e coa súa ordenación. Queremos responder a un compromiso social do COAG. Os estatutos expoñen con claridade as nosas funcións de representación, entre elas, cooperar no melloramento do ensino e da investigación da arquitectura, do urbanismo e do ambiente. Cooperar defínese no dicionario da Real Academia Galega como xuntar a propia acción, influxo ou medios cos doutro ou outros para acadar en común un determinado fin. Isto é o que facemos estes días coa celebración do primeiro bloque destas xornadas. Formulado desde a óptica técnica e científica da ordenación do territorio con conferenciantes procedentes do ámbito académico con perspectivas e puntos de mira moi diversas. Xeógrafos, enxeñeiros, arquitectas, economistas, historiadoras. As súas exposicións permitiránnos entender a situación actual do territorio e as claves para a súa ordenación. O Colexio de Arquitectos recoñece así unha debilidade, que non é doado facer isto, Os arquitectos e as arquitectas, sen estar acompañados de outras disciplinas e formacións, non somos quen de entender cal é o presente e o futuro do territorio e da súa ordenación. Pero, así mesmo, presentamos tamén unha fortaleza. O Colexio é a institución que se fai cargo da complexidade desta cuestión, actúa como axente catalizador e xunta a todos estes relatores e relatoras para acadar unha fotografía rigurosa e xeral da situación do noso territorio e o seu futuro posible. Non quero esquecer que o segundo bloque destas xornadas, tamén aberto ao público, porá o foco na componente exclusivamente política da ordenación do territorio, onde invitaremos a un debate a vindeira semana, un debate electoral ás distintas opcións políticas con representación parlamentaria para expor cal é o seu proxecto e visión do territorio para Galicia, desde o presente ata o horizonte de 20 ou 30 anos. A continuación, cedo a palabra a don Luciano Alfaya, decano do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, a quen lle agradezo a súa presenza e o seu apoio desde o primeiro momento en que lle falei deste plan que tiñamos pensado dende Lugo. El presentará estas xornadas e será ao mesmo tempo encargado de presentar o noso primeiro relator. Moitas grazas. Pois, como decía a presidenta de Lugo, benvidos e benvidas todos e todas a estas xornadas sobre a organización do territorio e grazas, Carmen, sobre todo, polas túas palabras e polo entusiasmo e esforzo, tanto teu como a túa xunta directiva, en poñer en marcha estas xornadas. Penso que é fundamental que dende as delegacións impulsemos debates que van máis aló das nosas do noso territorio, porque o debate sobre Galicia ten que estenderse a todo o noso territorio, nunca mellor dito. No voso caso, dentro da delegación de Lugo, estáse facendo un esforzo moi grande para estar presentes nunha comunicación fluida coa sociedade, xa sexa na radio, xa sexa a través de actividades, pero penso que é moi importante que teñamos esa comunicación con toda a sociedade. Non podemos quedar enfrascados en debates internos no Colexio de Arquitectos sen que cheguemos a convidar a toda a veciñanza, a toda a cidadanía a participar do que é a organización do noso territorio, do que é, neste caso, a planificación urbanística, pero tamén neses debates arquitectónicos, neses debates sociais en xeral. Neste momento estamos a celebrar no Colexio o noso 50 aniversario e dende o primeiro momento, dende o inicio da formación do Colexio, a preocupación polo territorio foi unha bandeira que non abandonamos nunca e que hoxe, con especial orgullo por facelo en Lugo, por facelo
digamos, noutra cidade, porque moitas veces estamos facendo estes eventos sempre en Vigo, en Coruña, en Santiago. Para nós é moi importante que se faga tamén aquí. Unha das persoas máis comprometidas que coñezo, un lucense co territorio, Alberto González, decíame hai uns meses, lembraba as palabras de Juan Luis Dalda, que foi mestre e amigo común, que decía que os urbanistas éramos arquitectos de letras. Pareceme unha definición maravillosa, porque resulta imprescindible que cando traballamos sobre o territorio nos apoyemos noutras disciplinas. Non podemos só pensar que a arquitectura vai ter as respostas para todo o que temos que planificar se o pretendemos facer sós. Ademais, necesitamos datos, necesitamos escoitar, necesitamos poder avaliar e, por riba de todo, necesitamos poder elaborar proxectos para o territorio. É aí onde os arquitectos e arquitectas temos que estar presentes. Non debemos baixar os brazos e deixar que se asuma unha visión economicista do territorio. É moi importante que teñamos unha resposta de futuro para o país cun compromiso social, cun compromiso persoal, porque o que, como se suele dicir, o que estamos facendo agora compromete as xeracións futuras, e por eso a planificación do territorio debe ser sempre elaborada cunha visión futura e non cunha mirada cortoplacista. Estamos, ademais, nun momento de crise do planeamento reglado. Aparecen as estrategias urbanas, as axendas urbanas e as estrategias territoriais integradas, que van ser o que nos van a acompañar os vindeiros meses dun xeito decisivo para ordenar o noso territorio. Serán elas que nos marquen as inversións en todo o territorio galego, en todo o Estado español, nos vindeiros anos. Ademais, estamos convivindo con decisións sectoriais, decisións que moitas veces, con frecuencia, están insuficientemente coordinadas e que afectan ao territorio, afectan a persoas concretas dunha maneira, digamos, que excesivamente agresiva. Nós non podemos permitir que alteren o territorio no que vivimos sen facelo dende unha visión coordinada. Por iso, neste tempo de preámbulo político, dende o Colexio de Arquitectos estamos a reclamar que exista unha sociedade responsable, que haxa un compromiso político, un pacto polo territorio, un traballo coordinado que non nos deixe, digamos, a expensas de cambios constantes. Temos que intentar asumir que igual que a sanidade, que a educación, o territorio necesita un pacto, necesita un equilibrio entre a sostenibilidade socioeconómica e a sostenibilidade ambiental. Esa idea que expresaba Kay Rasborough a través da economía rosquilla, onde poñemos o límite, temos un marxe moi estreito onde podemos traballar entre cal é o crecemento que podemos asumir no noso territorio e cal é o desenvolvemento da nosa sociedade. Nós, dentro do Colexio de Arquitectos, queremos que eso sexa o que guíe o traballo futuro. A heteroxeneidade dos convidados neste acto, destes 4 días de conferencias que descurrirán aquí, pero que ademais con moi bo criterio quedarán gravadas para poder ser escoitadas no futuro, porque hoxe os tempos tampouco son instantáneos nin simultáneos, van nos permitir entender mellor cal ou cales deben ser as respostas ao noso territorio. En especial nun momento en que sequera podemos falar xa de tempos líquidos, como falábamos antes, nin de certidume, xa que a miúdo costanos distinguir o que é a realidade da ficción e cada vez isto está contribuindo a que os debates poidan ser máis estériles ou incluso máis agresivos. Probablemente a isto engades outra componente da que teño falado e que temos que ter moi presente, que é a inteligencia artificial. Non teño dúbida ou non temos dúbida de que será o noso grande reto para o futuro. Por máis nostalgia que teñamos do pasado, a profusión de datos e a dificultade do seu análise condicionan o futuro do urbanismo. Así que máis que nunca temos que escoitar como latexa o noso territorio, e agardo que esta escolma de relatores poidan axudarnos a comprendelo e a dar mellores respostas. Cada quen no seu campo, obviamente, cada quen no seu lugar. Se me permitides, se hai alguén que estivera sempre preocupado e coñeza ben o territorio, é Rubén Lois. Supoño que decir que Rubén é probablemente o xeógrafo máis arquitecto que coñecemos non é nada novo. Rubén leva anos
empeñado en amplificar a mirada para toda a sociedade. Xa non é só na Universidade de Santiago de Compostela, onde é catedrático de Xeografía, senón que foi mentor de moitos e moitas dos mellores e mellores investigadoras en Galicia que traballan sobre o urbano. Un urbano que fixo seu para todo o territorio con aquel libro referente da Galicia urbana que compila textos esenciais para entender a Galicia contemporánea. Persoalmente, algunhas das aportacións, como o texto de Manolo Gallego, penso que son imprescindibles para todos aqueles que nos dedicamos á arquitectura sobre o territorio. Pero a figura de Rubén vai moito máis alá que o seu papel como docente, investigador ou mentor, como decía antes. Dende hai anos mantén un compromiso coa sociedade, xa sexa dende cargos políticos ou institucionais, que fan visible a importancia da xeografía e o urbanismo na sociedade que habitamos. Incluso tivo a xenerosidade de traducir e editar libros como de Guy Debord, que agora tan recentemente, que para nós foi, ou para mí personalmente, foi un descubrimento poder lelo de novo. Remato xa, como decía, benvidos todas e todas, e de novo, gracias Carmen e compañeros de Lugo por esta organización. Dou paso xa a Rubén, que abre estas, seguro, que inesquecibles xornadas sobre o territorio. Grazas. Bueno, moitas gracias. Disculpas. Moitas gracias pola presentación. Bueno, comenzar dicindo que estou moi contento de estar aquí, porque ao final eu son de cerca de aquí, da provincia de Lugo, non? Entón gustame moito vir que tamén contar ao Colexio de Arquitectos de aquí con a miña presencia para ir abrindo estas xornadas tan intensivas, porque falamos moitos, son moitos días desta semana e agardo que quede unha boa lembranza. Tamén quero felicitarme, continuando un pouco o que decía Luciano, e antes de empezar a falar, creo que hai un encontro bastante intenso nos últimos tempos entre o que é o coñecemento da arquitectura e do urbanismo e o coñecemento da xeografía e tamén do urbanismo e da ordenación do territorio. Cada vez estamos coincidindo en máis lugares, en máis foros. Isto implica que temos un espazo común de reflexión, inda que veñamos de perspectivas diferentes, senón non teníamos habilidades profesionais para facer ou para planificar edificios, pero bueno, outro tipo de elementos máis cartográficos ou máis de planificación tamén podemos contribuir. E penso que hai algunha experiencia nestes momentos, como a titulación de paisaxe, onde moitos de nós estamos impartindo materias na Escola de Arquitectura de Coruña, que estamos moi a gusto ali, e que intentamos un pouco potenciar de cara ao futuro. É dicir, tamén o noso grupo de investigación, por primeira vez nos últimos 4 ou 5 anos, por razóns que poden ser reversibles no futuro, acolle arquitectos. É dicir, nós temos un grupo de investigación que se chama Análise Territorial, e sempre digo o mesmo, temos 4 arquitectas, fundamentalmente, son mulleres todas, xente que reflexiona bastante sobre temas urbanísticos, como Mari Carmen Tapia, como Cristina Botana. Estamos procurando ahora captar a María Novas, que presentou a tese entre Sevilla e Delft, porque, bueno, temos un pouco unha infraestructura de investigación un pouco máis pousada que ás veces en escolas técnicas onde o importante é sair e ter unha inserción profesional, o cal creo que tamén é unha alternativa bastante boa. Entón, este diálogo é bastante interesante. Eu, como quería plantexar hoxe esta cuestión? Bueno, eu quería plantexar un pouco facendo un diagnóstico do que é Galicia no momento actual, de que problemas un pouco se perciben e de como podemos abrir o debate, e logo a partir de aí ver que desaxustes se producen no noso país, na nosa comunidade autónoma, que consideramos que realmente non está funcionando, que tipo de problemáticas temos, e, desde o noso punto de vista, que se podería facer de cara ao futuro, porque sí que creemos, ahora que estamos nun debate preelectoral, que sí hai posibilidades de desenvolver unha lectura e unha intervención no territorio diferente, de corrixir desaxustes ou insuficiencias que tivo a propia autonomía, a propia comunidade autónoma nos últimos 40 e pico anos. Evidentemente, o ordenamento do territorio e o urbanismo son competencias autonómicas desde a Constitución. Galicia pudera ter aproveitado esas competencias para desenvolver outro modelo territorial, como algunhas
comunidades autónomas fixeron, e eu creo que unha parte da historia urbanística e ordenadora de Galicia é unha historia un pouco desperdiciada. Se correxiron algúns problemas que tiña a normativa estatal de ordenamento do territorio ou do urbanismo, pero non se deu solución no fondo aos problemas que temos como país. En primeiro lugar, porque hubo, penso que un cambio bastante forte que están as dúas cidades ou as dúas áreas urbanas máis emblemáticas de Galicia, que son a Coruña e Vigo, tivo un cambio espacial moi profundo nos últimos 50 anos. Pasamos de ser unha sociedade rural e unha sociedade labrega, ou hexemónicamente labrega, aquela que describía Abel Buillé, ou que falaba Xosé Manuel Beiras no atraso económico de Galicia, unha sociedade de labregos, unha sociedade rural e agraria, a ser unha sociedade plenamente urbana. E isto é un dos cambios máis fondos que tivo Galicia ao longo da súa historia e que provoca unha serie de mudanzas e de retos desde o punto de vista territorial que só parcialmente foron respostados. Pasamos de vivir e de distribuirnos dun xeito máis ou menos uniforme no territorio, con densidades de poboación entre 40 e 60 habitantes km cuadrado no interior, nas provincias de Lugo e de Ourense, ou de 60 a 80 nas provincias do litoral, a unha situación onde aproximadamente o 75% dos galegos e das galegas vivimos en maior ou menor medida, e últimamente un pouco menos, porque retorno ao interior por menos unha serie de días ao longo da semana, onde vivimos 2.200.000 un pouco aglomerados ou agrupados no que se deu en chamar o eixo urbano atlántico, que é toda esa cidade en disposición meridiana que vai desde Ferrolterra até a área metropolitana de Vigo ou a raya con Portugal no Baixo Miño. E o resto dos galegos, é dicir, outro medio millón, queda para o resto do territorio, que son 23.000 km cuadrados, con problemas de abandono, con problemas de atonía económica e con problemas de avellentamento. Se ainda se estabilizase a situación ou ese elementos de corrección, podemos decir, bueno, hubo un proceso de urbanización máis ou menos lóxico, pero conseguimos que as persoas nestes momentos podan optar entre residir en áreas do interior con bastante calidade de vida, por certo, e áreas urbanas onde é máis doado topar os empregos. Pero o que nos din as proxeccións demográficas e as proxeccións económicas é que este contraste entre a Galicia litoral e a Galicia interior, entre o que decía un autor hai 20 anos, entre California e Garizona, simplemente se vai acentuando. E cando falamos de medio millón de habitantes que viven no interior, sempre contabilizamos os pouco máis de 100.000 que ten a área urbana de Ourense e os casi 100.000, un pouco máis de 100.000 tamén, que ten a área urbana de Lugo. É dicir, que a mitad están prácticamente nas capitais provinciais. Entón, temos un problema territorial serio. Sempre digo o mesmo, nunha sociedade cada vez máis tecnificada, nunha sociedade cada vez máis culta, como a que vivimos, hai un recurso que é o territorio que manexamos moi mal, porque nos aglomeramos en determinados lugares con densidades de 60, 100, 150 habitantes por hectárea, que cando hai unha pandemia se contaxian máis facilmente da enfermedade, e outras partes que teñen valores paisaxísticos, valores naturais, que nestes momentos tampouco están tan enclavadas desde o punto de vista da accesibilidade territorial, onde progresivamente se van producindo fenómenos de abandono, onde cando facemos cartografías de cal é o veciño máis próximo, sempre nos topamos unha persoa maior, de máis de 70 anos, que vive soa. O cal é, desde o punto de vista social, desde o punto de vista demográfico, poderíamos decir unha traxedia. E isto produce nun contexto tamén demográfico moi concreto no caso da Galiza, de que nos 30 ou nos últimos 40 anos a poboación galega está estabilizada. Seguimos sendo os mesmos, un pouco máis maiores, pero seguimos sendo un número que oscila entre os 2.600.000 habitantes e os 2.700.000, 700 e algúns miles máis de habitantes. Cada vez, unha idade media
superior, pero isto é un elemento que podemos considerar negativo, en canto a que hai un avellentamento demográfico, tamén podemos considerarlo como moi positivo e moi esperanzador. Vivimos máis anos, podemos vivir máis anos ben, e isto é unha conquista social realmente importante. Temos poucos fillos ou temos pouca natalidade, pero os movimentos migratorios, de momento, van provocando unha certa compensación. Cada vez haberá máis galegos de orixe latinoamericano, de orixe africana, cada vez haberá menos galegos de orixe máis autóctona, pero, bueno, ao final, todos serán galegas e galegos e haberá que utilizar o mellor posible o territorio, non? É un pouco dentro deste contexto. Que acontece? Que o propio proceso de urbanización provocou problemas que xa nos obrigan desde un comenzo a formularnos preguntas sobre que facer. Nós sempre insistimos en que se consultamos o nomenclator de poboación, somos o territorio que ten máis entidades singulares de poboación de todo o Estado, vense decir que temos a mitade das entidades ou dos núcleos de poboación de todo o Estado, en torno a uns 30.000 en orixe, máis de 20.000 aldeas, non? O que acontece é que con un mundo rural en declive temos que empezarnos a plantexar un primeiro reto para o ordenamento do territorio. Cantos deses núcleos de poboación van a sobrevivir? E que facemos cos terreos ou cos núcleos de poboación que van morrendo? Algúns resisten con 3 habitantes, ou con 5, ou con 15, ou con 2, pero isto tende a desaparecer. Como temos que pensar o territorio? Como temos que reordenalo para pasar dun modelo de ocupación bastante uniforme dos últimos séculos a un modelo de ocupación máis ou menos racional, pero con un conxunto de núcleos de poboación moito máis pequeno. Non é un modelo demasiado sustentable, inda que se poda ralentizar o proceso de abandono. Entre outros xeitos, se plantexará logo, eu creo que estes días tamén o podedes ir plantexando, con unha situación que nós, desde o punto de vista demográfico, de xeografía social, cada vez nos plantexamos máis, e que facemos cando comenzamos a mudar a atención á poboación maior que vive no rural. Porque a poboación maior que vive no rural ten que abandonar a súa aldea ou a seu núcleo de orixe para ir a unha residencia, onde se amorea con outros vellos e onde vai pasar os últimos anos non demasiado ben, é un pouco descontextualizado o seu hábitat. Nós temos que cambiar o modelo da atención e dos cuidados de moita poboación maior, de moitas mulleres e moitos homes, para que até que non perdan un pouco o coñecemento e non se podan valer por si mesmos, podan seguir residindo nos lugares onde residiron sempre, evidentemente con centros de día, con atención a domicilio e con outros modelos. Pero este é un problema de hábitat e é un problema de ordenamento e do modelo de territorio que nós debemos de formularnos. E todo o tempo que ollamos os mapas, estamos ollando basicamente o mesmo, é dicir, concellos máis ou menos grandes desde o punto de vista demográfico, desde o punto de vista poboacional da Galicia Occidental, e concellos pequenos, cada vez máis minúsculos, na Galicia interior. Aquí na provincia de Lugo ainda non se nota tanto porque os municipios son bastante extensos. No caso da provincia de Ourense, que son concellos máis pequenos, se hai algúns que se deben de plantexar de cara ao futuro canto poden sobrevivir con 400, 500 habitantes en áreas, bueno, con moita proximidade de outros núcleos, non? E logo, dentro deste contexto, onde a poboación maior cada vez é máis numerosa e cada vez é máis importante. Tamén, desde o punto de vista territorial, hai que empezar a establecer novas axendas. Nós comenzamos a toparnos con que case o 30% da poboación galega ten máis de 65 anos. Na provincia de Lugo, na maioría dos concellos de Lugo, entre un 35 e un 40% superan os 65 anos. A poboación entre 65 e 75 anos ainda é relativamente activa. Entón, tenemos que empezar a plantexarnos se esa poboación pode ter, non só porque así o din as axudas, os proxectos europeos, un avellentamento activo, sino porque tamén hai unhas necesidades de custodia do territorio, de atendimento da paisaxe, de atendimento do hábitat,
que o que lle chaman os demógrafos os vellos novos poden seguir contribuindo, pero dentro de uns modelos de intervención social ou de servicios sociais, dentro de uns modelos de xestión do territorio que se son un pouco máis razonables que no presente, que non pasen dunha posición de actividade laboral ao cese de actividades máis ou menos brusco, e desde o punto de vista da contabilización para a seguridade social, se xa necesario desde o punto de vista da xestión dos territorios, non é tan necesario. Entón, temos dúas Galicias, temos un territorio contrastado. E, por decirlo de algún xeito, podemos ter as mesmas lógicas de ordenamento do territorio, as mesmas lógicas urbanísticas, pero, no fondo, temos que dotarnos de dúas respostas máis ou menos diferentes. E, continuamente, todos canalizamos iso, e cando fixemos o traballo da Galicia urbana insistíamos moito neso, e Luciano ten feito moitos traballos desde ese punto de vista. Hai que contrastar, por decirlo de algún xeito, a intervención sobre os territorios. Hai unha parte do territorio galego que o que hai que xestionar é a complexidade. E a complexidade é bastante complicada de xestionar. É dicir, temos que empezar a pensar en termos de áreas urbanas ou en termos de áreas metropolitanas, donde ten que haber unha certa regulación desde o punto de vista supramunicipal a nivel urbanístico. É dicir, non pode acontecer que se un concello mantén unha disciplina urbanística máis ou menos razonable ou estricta, o Santiago de Compostela na época de Xeardo Estévez se pase o Ponte da Rocha e no concello de Ames se faga todo o contrario na periferia, non? Ou se hai unha certa lógica urbana de crecemento na Coruña, que houvese un concello limítrofe coa Coruña que non tuvo plan xeral até moi tarde, e ten nestes momentos perto de 30.000 habitantes, que é o concello de Arteixo, non? Donde se foron amoreando urbanizacións dun xeito ou doutro, sin entrar noutros casos máis concretos. Ou hai un concello no sur de Galicia que todas as veces que entro e me aparto da estrada principal me perdo, e isto é que o urbanismo é complicado, non? Que é o concello de Mos, que precisamente está no borde ou dentro da área da primeira coroa da área urbana de Vigo. Sigo sin entendelo. Lembrame moito Vilanova da Gaia, que tamén me perdo do outro lado do Porto se me despisto moito. É dicir, temos modelos de aglomeración, de complexidade mal resoltos. Tamén o tratamento e a protección dos espacios non urbanizables, ou dos espacios que teñen que seguir sendo agrarios, ou deben de ser parques agrarios, ou aqueles espacios por onde teñen que ir as infraestructuras, temos que pensar desde unha lógica de área urbana ou de espacios metropolitanos. Pero isto é un tema. Pero se vimos a provincia de Lugo, os temas son diferentes. Os temas son por que núcleos apostamos, cales núcleos temos que seguir mantendo, cales son os eixos nos que podemos desenvolverlos, cal é o modelo territorial polo que optamos. E que facemos cos territorios casi sempre perdedores. Nos aquí, no caso da provincia de Lugo, temos toda a montaña que se sigue despoboando, que costa moito traballo competir no mercado de producións agrarias, ainda que teña producións agrarias de calidade, porque a accesibilidade disminuye moito conforme nos metemos na alta montaña. E que mecanismos de discriminación positiva temos que empregar, de fixación de poboación, e sobre todo de fixación de poboación femenina, nova, ou nova e femenina, ou as dúas cousas mellor ao mesmo tempo, para que se poda estabilizar ou tender a estabilizar a actividade económica e a poboación. A lógica é un pouco diferente, non temos unha lógica metropolitana, temos máis unha lógica comarcal, de núcleos cabeceiras e organización a partir deses núcleos cabeceira de espacios máis ou menos amplios, con uns perfiles máis ou menos diferenciados. Bueno, isto é simplemente algúns mapas a nivel municipal, logo plantexarei un pouco máis o problema, e este é un pouco o mapa que temos do eixo urbano atlántico, tamén incluindo o norte de Portugal, non? Onde temos o corredor máis urbanizado da Península Ibérica, o que vai de Ferrolter até Setúbal, ten maior intensidade de urbanización e da construción. Tamén o estudiou Juan Luis Dalda moito, cando falaba
desde a cidade das Rías a todo o que era o eixo urbano, e ten un nivel de urbanización maior e de residentes e de actividade económica maior que o corredor mediterráneo. O corredor mediterráneo xa está na xenda estatal para ser comunicado. Aquí aínda hai algunhas presidentas de comunidade autónoma, algúns alcaldes como o de Lisboa, que din que non se debe de priorizar dentro das eixos de comunicación dentro da Península Ibérica, que hai que priorizar Lisboa a Madrid atravesando 300 kilómetros de estepa ou de semideserto, sin que haxa sinerxias económicas como se acontece entre a área metropolitana de Porto, a área metropolitana de Vigo e todo o conxunto de Galicia, e complementaridades económicas na industria automobilística, en xeral en toda a industria mecánica, en todo o sector das construcións metálicas, non? Entón, estamos un pouco nesta situación. Pero este mapa tamén nos permite ver o que somos, é dicir, somos un territorio absolutamente litoralizado, donde a provincia de Lugo, estamos aquí no Colegio de Arquitectos de Lugo, actúa como traspaís, e non pode ser así. Hai que buscar mecanismos de empoderamento dos núcleos rurais e interiores e modelos que permitan un pouco xerar estabilización demográfica e económica, acompañado dun mellor tratamento paisaxístico e urbanístico do territorio. Non se fai moito. Aquí están os mapas de avellentamento, non, que aparecen, como ben vedes, toda a montaña e, sobre todo, toda a área do Courel e algúns concellos da Ribeira Sacra sempre nos aparecen como os máis avellentados do país, e en xeral todo o interior de Galicia. E logo o problema desde o punto de vista de utilización dos espacios construídos, non? É dicir, a correlación que se establece entre despoboación e abandono do tecido construído, do patrimonio construído, non? É dicir, o número de vivendas baleiras coas que nos topamos. Aquí podemos relativizar un pouco, pero este tipo de relativización tamén o debemos de plantexar de cara a unha nova axenda, unha nova xeración do planeamento territorial. Até o momento nos movémonos con datos fundamentalmente dos censos de poboación, é dicir, onde cada un de nós aparece empadronado nun concello determinado. Isto cada vez é menos certo. Cada vez máis de nós vivimos entre dous sitios, ou entre máis. Estamos movéndonos continuamente. Entón, de cara ao futuro, tamén temos que ter sistemas de medición un pouco máis precisos. Ahora o INE sacou estadísticas de poboación vinculada, donde nos aparecemos, donde estamos empadronados, pero tamén donde exercemos o noso traballo, onde imos pasar polo menos 15 ou 30 días o ano. E isto é moi importante de cara a planificar servicios e de cara a mirar as poboacións. Por qué? Porque ao mellor non conseguimos con o número de empadronados ou de residentes en moitos concellos no interior ou da provincia de Lugo se incrementen sustancialmente, pero sí podemos estabilizar o número de usuarios. Podemos acabar dicindo, bueno, non perdimos poboación de marzo a outubro, no inverno isto realmente resiste moito peor, temos un número de habitantes igual ou superior de venres a domingo, logo baixo o resto. Pero tamén son modelos de xestión do tempo en sociedades contemporáneas que deben de introducirse dentro da planificación. Por qué? Porque esta fórmula de residir entre dous lugares de poboación vinculada nos pode permitir, por exemplo, manter parte do patrimonio edificado. Agora pasamos dunha historia no conxunto español, en Galicia, moi clara, onde había fame de vivendas, os arquitectos sabedelo moito millor, onde había que construir para meter a xente en casas, e así votamos toda a segunda mitad do século XX, a unha situación que é actual, onde nos sobra espacio construído. Agora o que temos é unha distribución desastrosa do acceso á vivenda, non? É dicir, a vivenda cada vez é máis cara, os alugueres en propiedade, os alugueres son cada vez máis caros, e cada vez hai máis vivendas, e cada vez hai máis vivendas baleiras incluídas dentro das cidades. Pero, bueno, habría que plantexalo un pouco así. E logo, hai mapas que o que nos reflicten é todo o que é o declive da vida social.
Eu creo que a autonomía, as políticas públicas, vos sabedes que son crítico cos modelos de goberno aquí de Galicia, pero bueno, tamén son profesor e investigador e teño que ser un pouco máis ponderado. Podemos decir, desde o punto de vista económico, Galicia realmente deu un cambio sustancial. Os niveis de renta, a capacidade de compra da poboación, a calidade de vida desde o punto de vista monetario da poboación mellorou moitísimo nos últimos decenios. É dicir, hai, por decirlo de algún xeito, un éxito económico, tanto da Galicia rural como da Galicia costeira. Temos moitas menos explotacións agrarias, pero seguimos producindo a mesma cantidade de leite. Hai moitas menos áreas cultivadas, pero a produción final agraria cada vez vale máis e cada vez se vende mellor. Desde o punto de vista económico, funcionou o tránsito en unha economía de mercado desde unha economía labrega. Pero desde o punto de vista social e desde o punto de vista demográfico, estamos diante un desastre. Por que? Porque as parroquias, as que eran as células de relación social elemental dentro de Galicia ou as aldeas, non teñen xente. Non hai con quen falar, non hai con quen estar, e a xente sigue residindo no rural, pero escapa ou fuxe a maior brevedade posible. Hai partes da poboación, sobre todo a poboación femenina e a poboación femenina nova, que non ten moitas alternativas de tempo libre ou de certa calidade de vida, que emigra, ou que ten unha sobreemigración sobre a poboación masculina e que ainda empeora o problema demográfico dentro das áreas rurais de Galicia. Este é un exemplo onde se vamos mirando simplemente todo o que son as tonalidades marróns, aquelas parroquias que se afundiron e que non funcionan no momento actual. E non é por un problema de pobreza, podríamos decir, por exemplo, en Ourense, ou moitas áreas de montaña, hai moito monte que se pode explotar razonablemente e que pode dar bastantes posibilidades de cara ao futuro. Se poden ampliar os tamaños das explotacións agrarias, hai que mudar probablemente as políticas agrarias que se desenvolveron, pero hai bastantes expectativas. O problema é que a xente sigue deixando o rural e sigue declinando. E tamén empezamos a ter un novo fenómeno, que é os vellos tamén nas cidades. Xa non nos podemos fiar de que só hai poboación moi avellentada nas áreas rurais. Nas cidades consolidadas e compactas tamén hai procesos de avellentamento moi fortes. Probablemente isto non se ve tanto nas áreas periurbanas, nos concellos ou nos barrios máis periféricos de toda a cidade, pero os núcleos interiores das cidades teñen problemas serios. Eu creo que se miramos o perfil ou a pirámide demográfica do Lugo intramuros, nos sorprenderíamos do nivel de avellentamento moi similar ou superior a moitos concellos rurais da provincia. Inda que a poboación da cidade de Lugo sexa relativamente nova ou este menos avellentada. Entón, temos tamén microproblemas que son fundamentais. Se temos moi avellentada a poboación, se temos moitos fogares solitarios de persoas maiores que viven soas, temos un problema cando queremos intervir nun plan especial de reforma interior, porque se está abandonando o caserío e temos que buscar unha fórmula para que xente nova entre nos cascos urbanos, entre nos centros históricos, os consiga manter e consiga ter unha vida máis ou menos digna. Santiago ten un problema de avellentamento e de abandono do casco histórico tremendo, e un caso de éxito económico moi marcado todo o que é o turismo en Santiago. Aquí tedes unha cartografía dos pensionistas que tamén se poden ir mirando, é o nivel de rentas. Nós tamén se poden estudiar a vulnerabilidade, é dicir, normalmente a poboación maior é unha poboación máis pobre, por lo menos desde o punto de vista das rentas. E logo, frente un pouco a toda esta distribución da poboación maior, nos topamos con que hai unha tendencia a concentralos mediante residencias dun modelo privado que vos comentaba antes, que eu creo que temos que empezar a repensalo. A xente ten que ou ir a pequenas residencias públicas ou seguir vivindo no seu hábitat a partir da atención no seu lugar da poboación máis maior. Tamén se crean moitos postos de traballo no rural, moitos postos nos servicios a nivel asistencial, e habería que repensalo moito en áreas con hábitat tan disperso como históricamente tivo Galicia. Toda Galicia mudou, urbanizouse, se crea unha xeografía moi polarizada entre o litoral e o interior, pero seguimos mantendo o mesmo mapa político administrativo que hai 190 anos. Entón temos un problema.
Non digo que haya que cambiarlo, porque é moi complicado cambiarlo, pero temos que situarnos diante do problema. Hai un cambio espacial moi acelerado, a concentración en relación coas áreas urbanas, e hai unha lógica territorial absolutamente fosilizada, poderíamos decir. Non se move ningún linde, moito menos cos debates políticos que hai en España no momento actual, non se move ningún linde de nada. Pero temos que empezar a pensar que o mellor non é a mellor solución. Hai en todo caso que ser un pouco cautos. Creo que temos o exemplo destes últimos 15 anos onde o goberno da Xunta intentou promocionar a fusión municipal, que en algúns casos podía ser razonable, e cada fusión que propuso foi casi unha guerra civil e non funcionou. Funcionou moi escasamente. Entón, temos un problema de lindes ou dun mapa moi rígido que non está funcionando, pero ao mesmo tempo tamén decirlle a moitos habitantes de pequenos concellos que van a desaparecer do mapa provoca graves crisis, e graves crisis que non permiten solventar os problemas no corto prazo. Este é un mapa para que vexades os concellos según o seu tamaño demográfico en Galicia, os que teñen menos de 5.000 habitantes. O problema non é que un concello sexa moi preocupante que teña 2.000, 1.000 ou 700 habitantes. O problema é como xestionamos, por exemplo, o urbanismo, que estamos aquí no Colexio de Arquitectos, como aprobamos un plan xeral ou un plan básico, como desenvolvemos a xestión urbanística nestes concellos. Isto é un problema. O como atendemos os servicios sociais, como facemos unha atención médica, unha atención farmacéutica razonable. Porque son entidades que empezan a ser moi pequenas, ou como mantemos abertos colexios ou institutos con este modelo de fragmentación. Entón, todo desde o punto de vista dos servicios públicos, dos servicios de xestión do territorio, con este tipo de mapa municipal nos plantexa moitísimas dificultades. Ás veces actúase, nós sabemos que nos concellos na provincia de Lugo se convirten en actores importantísimos no emprego, en empregos moi eventuais, non moi de temporada, pero a partir de aí os propios alcaldes teñen a moita xente dependente desde o punto de vista económico e resulta máis fácil ser reelexidos, e aquí falo de todas as cores políticas, é dicir, que os van facendo máis ou menos o mesmo. Temos algúns servicios que están sobredotados, porque a nivel municipal se duplican estes servicios, e logo temos situacións tráxicas ou dramáticas cando concellos moi pequenos da montaña non teñen nenos e se pechan os colexios. É dicir, todo isto creo que desde o punto de vista da xestión territorial hai que repensalo. É dicir, hai solucións específicas para o ensino, solucións específicas para o tema da saúde, para a atención a domicilio e para o urbanismo, e probablemente haxa outras escalas máis adecuadas para poder desenvolvelo. Pero en cada un deses servicios hai que dar solucións, por decirlo de algún xeito, un pouco diferentes. Non se poden manter escolas con 2 alumnos, pero hai que intentar que esas dos rapaces que siguen vivindo nunha aldea non se desliguen simplemente por estar escolarizados do seu núcleo de orixe. Entón, isto implica outro tipo de actividades, outro tipo de modelo de ensino menos cuantitativo e máis cualificado e con máis traballo intensivo cos pais. Non poden deixar de vivir moita xente maior no rural, pero moita xente maior non ten por que facerse todos os días a comida, e temos que pensar como funcionan os centros de día, como funciona un conxunto de servicios, e se usamos os carteiros, os farmacéuticos, para que axuden a axudar a domicilio ás persoas máis maiores. Digo, propoñer exemplos que se están aplicando en determinadas áreas en despoboación dentro de Europa. Pero temos este problema desde o punto de vista territorial. E en relación cos intervalos de poboación, aí os vemos. En todo caso, cando se fala un pouco dos tamaños adecuados ou non adecuados dos concellos, tampouco temos que ser especificamente tan cuantitativos. É dicir, hai concellos con moi pouca poboación que deben de manterse, que non deben de ser cuestionados. Estou me referindo a concellos de montaña, é dicir, un concello como a Fonsagrada, non? Ou un concello como Nave de Suarna non debe desaparecer nunca, e se hai que sobredotar en funcionarios e en personas da administración, hai que facelo. Por qué? Porque se
si non apostamos polo núcleo da Fonsagrada, polo núcleo de Navia, como unha cabeceira elemental, polo menos a menos de media hora ou 3/4 de hora de todos os seus veciños, eses veciños quedan descubertos, é dicir, non van vir a Lugo, non van vir a ninguna cabeceira comarcal maior, é dicir, hai contextos como os da montaña, onde o mapa municipal, inda que teñamos menos de 15 habitantes km cuadrado, menos de 10 habitantes km cuadrado, manter núcleos elementais é fundamental para manter a cohesión do territorio. Outra cuestión diferente é o que pode acontecer en áreas con maiores densidades de poboación, onde sí se poden mancomunar, onde sí se poden comarcalizar determinados servicios. É dicir, poden manter Rivas de Sil e Quiroga. Bueno, o millor un determinados servicios de San Clodio e os de Quiroga poden compartilo, por poñer outro exemplo, ou o millor os de Pobra de Brollón poden ir máis veces a Monforte a buscar algún tipo de atención, porque a accesibilidade é máis cómoda. Entón, o mapa tamén o temos que tratar dun xeito, ás veces, un pouco diferencial, non dun xeito tan rígido, pero o problema, desde o punto de vista do ordenamento do territorio, é importante. E logo tamén hai este tema que é moi clásico para nós en xeografía, que é a cuestión dos lugares centrais, que nas direccións do territorio sempre aparecen, que é como mantemos pequenas cidades ou núcleos cabeceira. E cales son os núcleos cabeceira? Claro, o tema de cales xa nos plantexan uns problemas moi serios, son de Palas, e aquí neste mapa aparece Monterroso, seguramente xa nos sentimos nos ofendidos, non? Pero, bueno, hai moitas fórmulas. Eu aquí sempre recomendo ollar, porque sí que son un gran defensor das políticas que fixeron o ordenamento do territorio os vascos e os navarros, nas directrices de ordenación do territorio do País Vasco, creo que dá moitas solucións para que algúns servicios podan estar compartidos entre un núcleo e outro, e os dous se poden complementar perfectamente. Se foron dando solucións desde ese punto de vista. O País Vasco, de feito, mantivo unha estrutura con 3 cidades, non apostou por unha sobre as demais, buscou que a capital estuvera en Vitoria, non en Bilbao, como sería o lóxico. Ten unha rede de cidades medias máis ou menos razonables e unha rede de cidades pequenas, e ten un territorio máis ou menos equilibrado, non? Bueno, aquí falta Lugo, por certo, non sei por que razón non se puxo aquí dentro do mapa, pero bueno, xa vos imaginades, non? Que aconteceu en todo caso frente a estes problemas? Eu decíamos que os nosos ollos, e creo que moitos dos que estades no Colexio de Arquitectos opinaredes o mesmo, non se lle deu unha cumprida solución. Por que? Porque a historia da autonomía de Galicia insistiu moito en facer leis do solo, en darlle unha solución urbanística, e non en dar unha solución de ordenación do territorio. A solución urbanística ten unha certa lógica no ano 56 e no ano 75, cando se aproban as leis do solo, que as cidades están medrando, hai que proporcionarlle vivenda a unha parte sustancial da poboación, que son aquelas persoas que veñen do éxodo rural e que se están asentando nas cidades. Hai fame de vivenda, e a poder ser, e aquí os sectores falanxistas do réxime de Franco, fascistas, tiñan unha noción máis, como diríamos, paternalista do todo o tema do urbanismo, intentaron poñer orden no que eran os modelos de crecimento urbano con esas leis, que técnicamente son leis que estaban bastante ben concebidas e bastante similares aos que se facía no resto de Europa. Fracasou o franquismo, é dicir, que se construiu como se estimou conveniente, incumplindo sistemáticamente as leis do urbanismo. Isto, con era Fernando de Terán, que é o que máis estudiou a historia do urbanismo contemporáneo en España, xa o tedes, co pleito del Hotel El Sol de Alicante, que incumpliu todas as normativas e nunca foi derribado, con concellos como o de Vigo, donde o seu asuntamento se negou sempre a facer un plan xeral que tuvo que ser imposto desde Madrid por Pedro Vidagor, que logo, cando desenvolve polígonos, incumple a propia lei do solo que el redactou no polígono de Colla. É dicir, isto son as historias que se van acumulando no urbanismo, nun certo urbanismo fracasado en España. Cando se fai a transferencia á comunidade autónoma, realmente había problemas bastante serios desde o punto de vista urbanístico que había que resolver. Fundamentalmente había un tratamento moi deficiente dos núcleos rurais de poboación. Son determinadas normas como a Lasga, que aparece moi pronto nos anos 80, que é a segunda lei autonómica de adaptación á lei do solo,
dá unha resolución desde o punto de vista teórico bastante correcta, é dicir, ao empezar a contemplar os solos de núcleo rural ou os núcleos rurais como entidades máis ou menos singularizadas dentro do planeamento urbanístico. Que acontece? Que o modelo dos plans xerais é un modelo, podemos decir, primeiro moi constructivista, é dicir, onde se focaliza? Focalizase na determinación de cal vai ser o solo urbanizable, ou de que tratamento podemos facer para compactar ou para densificar un pouco máis o solo urbano, non consolidado a poder ser, pero tamén como reformular e como redensificar determinados espacios de solo urbano consolidado. A propia terminoloxía é unha terminoloxía, podemos decir, discriminatoria, é dicir, ou se é solo urbano, ou se pode ser solo urbano, por eso chamamos urbanizable, e o resto chamase non urbanizable ou rústico, é dicir, ni siquiera é solo rural ou solo de protección hasta moi tarde, é dicir, solo as rentas urbanísticas parece que marcan este modelo. É un modelo que é lógico na segunda mitad do século XX, pero xa levamos 24 anos metidos no século XXI e os problemas territoriais son diferentes. Entón, os plans xerais puxeron un pouco de orden, sobre todo nos últimos tempos, se empezou a seguir un pouco máis a disciplina urbanística, pero o que nos imos topando son con dous escenarios de crise. O primeiro escenario de crise é que os concellos non dan seguido, e no caso de Galicia, moito máis, os procesos de adaptación da lei do solo. É moi fácil aprobar unha lei do solo, unha nova lei do solo, además que aquí temos unha serie bastante completa, e os concellos afóganse intentando adaptarse ao novo planeamento urbanístico. En todos eles, en algún momento, non dan seguido ese ritmo. Algúns xa se desentenden, xa non fan ningún planeamento, e outros o que fixeron foi manter, como diríamos, normativas absolutamente obsoletas e descontextualizadas, as normas subsidiarias, que tiñan tales reservas de solo para construir, e dado que non se construye tanto nos últimos tempos, lles permitiu seguir tirando a partir diso con modelos de crecemento, con modelos, podemos decir, incluso estéticos, de núcleos de poboación un pouco fora de contexto. E en segundo lugar, no urbanismo, os arquitectos, sobre todo, pero tamén os xeógrafos e algúns especialistas urbanos máis, pensamos que é unha competencia compartida, pero máis nosa, non? Pero, ao final, hai outra profesión, que é a dos abogados, que son os expertos en dereito urbanístico, que son os grandes, eu sempre digo mesmo, son os grandes triunfadores do urbanismo, pero non para construir plans urbanísticos, senón para conseguir antes ou despois alteracións ou paralizacións dos plans urbanísticos. Entón, nos topamos cun escenario no momento actual. Quen actualiza un plan urbanístico? Que concello o actualiza? Canto tempo costa sacar un novo plan? Canto consenso tens que ter coa oposición para animarte a meterte nunha desas cuestións? E logo, inda que o fagas, pode caer. Isto é un problema serio. Entón, hai unha crise real do urbanismo. Os novos, como plantexaba antes Luciano, moi correctamente, os novos modelos, as EDUSIS antes, as ETIs e as xendas urbanas, empezan a dar unha solución. Pero desaparece o que sempre defendíamos, que tiña que haber un proxecto urbano, que tiña que haber un modelo territorial. E temos un problema. E creo que hai un problema que ten moitas solucións, pero que de algún xeito penso que se ten que resolver. Entón, aquí nos volvemos outra vez a situación inicial. Os concellos son modelos rígidos con un espacio que mudou moito, os concellos, inda que teñan unhas competencias urbanísticas moi importantes, teñen gravísimos problemas para exercer esas competencias urbanísticas na maior parte dos casos. Entón, é unha batalla, un problema de desadecuación desde o punto de vista da xestión pública, os problemas que se van planteando, porque son moi pequenos, porque non han sacado os plans, ou porque se van facendo cada vez máis complexos. E así seguimos. Eu comentaba antes con Antonio que participei no plan básico de Cidade Castellana de Beariz, que ainda sin aprobar, levamos 3 ou 4 anos, porque Aguas de Galicia non emitiu o informe. Hai unha intervención específica da Secretaría Xeral de Urbanismo,
que desenvolve un concurso e que logo non se dá resolto, non? Ni siquiera en lugares onde estábamos de acordo co poder local no modelo urbanístico que había, ou no que había que protexer porque pasaba o camiño de Santiago e non vai para adiante. Entón temos un pouco este problema. E logo os problemas que vai creando a propia situación, non? Aquí tedes a magnífica urbanización de Fadesa en Miño e algúns edificios que se fixeron por aquí tamén que non se acabaron, non? E temos moitas ruínas urbanas, moitos abandonos urbanos, sobre todo a partir da crisis do 2009, e temos tamén as ruínas rurais dos povos e dos núcleos abandonados. Temos un pouco este problema. E logo, sobre todo, que pasamos de ser un territorio que tiña unhas necesidades de vivenda moi fortes a ter un problema de exceso de vivendas, e o problema da vivenda, da mala distribución e da falta de políticas de vivenda nos está lastrando moito. É dicir, antes tiñamos que meternos en hipotecas ou hasta, supoño que a miña xeración, para poder acceder a unha vivenda, logo a segunda, así, e agora os nosos fillos, ou no futuro os nosos netos, van a heredar 4 vivendas, van ter que pagar 4 comunidades de veciños e a ver que poden facer con elas se non hai políticas de vivenda que lle den certa mobilidade aos espacios máis ou menos valeiros, aos espacios infrautilizados, non? E logo empezamos a ter novos usos do hábitat para o que non está especialmente preparado e que provocan todo tipo de distorsións, como é as vivendas de aluguer turístico, non? Que empezan a aparecer por todos os lados. Evidentemente a xente móvese moito, evidentemente todo o que está vinculado ao aloxamento en relación co lecer se vai incrementando, pero o descontrol que hai nestes momentos no que se chaman vivendas de aluguer turístico é moi elevado, e fundamentalmente porque isto hai que regularlo, é dicir, non poden as vivendas de aluguer turístico expulsar a poboación residentes, como está acontecendo nos centros históricos en algunhas cidades, incrementar hasta uns niveis que non pode soster unha parte da masa das persoas, sobre todo traballadores novos, non poden resistir un pouco todo o proceso de incremento dos precios de alugueres que se están producindo. Entón, nós, ou eu personalmente, o que defendo é que o que non fixo a comunidade autónoma é o que teria que empezar a facer un pouco máis no momento actual. Antes plantexábase, comentábamos que eu estaba nestes momentos no Consello Asesor dun dos partidos que se presenta ás eleccións galegas, e é certo, e insistimos moito nesa proposta, pero non é a única, é dicir, hai máis partidos que defenden eso, que hai que irnos cada vez máis á escala do ordenamento do territorio. O mellor non somos capaces de fusionar municipios, nos costa moitísimo sacar unha área metropolitana con todas as da lei, o exemplo de Vigo é moi claro, pero a Xunta é unha administración pública moi potente, que ten moitas políticas de servicios públicos, que ten certas competencias en materia urbanística e en materia de xestión do territorio, e que se a partir de modelos integrados de intervención do territorio, normalmente a escala supralocal, que no interior de Galicia podemos chamar a escala comarcal, na Galicia costera, na Galicia litoral, podemos chamar a escala metropolitana ou a escala de área urbana, empeza a intervir, empeza a facer os mesmos mapas, non valen manter os mapas sectoriais en sanidade, en servicios sociais e en educación, ten que ser sempre o mesmo mapa. Creo que hai instrumentos técnicos bastante claros, é dicir, a utilización do SIG, é dicir, que teamos un mapa común para facer esas intervencións, e sin ter que mudar o mapa, podemos seguir tendo un mapa aos 315 concellos para que ninguén se senta ofendido, pero pódense dotar unha escala de intervención sobre o territorio ou de modelos territoriais que foran relativamente razonables. Isto non é especialmente novedoso. A maior parte das comunidades autónomas españolas van por diante da Comunidade Autónoma de Galicia en relación co desenvolvemento de directrices de ordenación territorial. Falei antes, porque son as que máis me gustan, as do País Vasco, as de Navarra, pero tamén Cataluña ten plans territoriais integrados. Andalucía, Castela e León é un modelo histórico moito mellor e moito máis sensato que se fixo aquí. Aquí, en ordenación do territorio, prácticamente non se fixo nada. Fixose unha lei no ano 96, ora hai outra lei no ano 2021, e hai unhas directrices de ordenación do territorio de 2011 que eu sigo sin saber o que din. Recomendan, fan indicacións, pero vos sabedelo moito mellor. Aquí ou se actúa cunha lógica
de obligación, cunha lógica de plans urbanísticos, e da que sexa a escala local, é dicir, aquí se construye e aquí non se construye, isto se reserva para estas funcións e por aquí van ir as infraestructuras, ou perdemos o tempo para facer diagnósticos na Escola de Arquitectura ou na Escola Politécnica, en Xeografía e Ordenación do Territorio, fan traballos fin de grado, moitísimos alumnos, e fan os diagnósticos fantásticos, e fan recomendacións. Pero hai que intentar intervir no territorio. Non o mellor dun xeito moi duro, pero sí cunha certa lógica, é dicir, en que espacios vamos reservar, que espacios agrarios vamos manter e como vamos estudiar desde unha lógica rural, como vamos a crear unha escala de difusión dos servicios públicos que sexa razonable, que supere o inframunicipalismo e que nos permita unha certa accesibilidade a puntos nodais de onde se podan atender, e como pensamos o urbanismo, e se Samos, e Trecastela, e Sarria e Láncara non dan sacado modelos urbanísticos ou non dan actualizado o plan xeral, busquemos unha fórmula para que a terra de Sarria teña un modelo urbanístico onde polo menos nos diga: este é o espacio dos núcleos edificados, este é o espacio que vamos a reservar como solo rural, aquí están os núcleos rurais que queremos máis ou menos preservar, e por aquí van as vías de comunicación, as infraestructuras, que é un pouco que se fixo en Cataluña e o que se fixo en moitas comunidades autónomas españolas. Bueno, aquí están as directrices. Eu ainda sigo sin entender moi ben o tamaño das bolas que fixeron aquí, pero bueno, estou facendo un mapa con un pouco máis de sentido, podría nos dar un mapa que se fora máis ou menos articulado. O que sí é certo que esa escala superior a dos concellos, que un pouco desconcentre determinadas funcións que desde as provincias se poden atender moito peor, teria que dar unha certa solución. E logo sempre cunha lectura e cunha interpretación do ordenamento territorial dual. Temos un territorio rural que se está despoboando e que ten problemas de abandono, e aquí temos que comarcalizar ou aplicar un modelo supralocal, e temos un mapa complexo e urbanizado onde os problemas son como ordenar o crecemento, como impedir o amoreamento, como racionalizar a localización empresarial e a localización das grandes infraestructuras de conexión, e aí temos que darlle un apelativo urbano ou metropolitano á xestión que se plantexe. Isto é un pouco o que máis ou menos procuramos, e xa vou rematando, porque sempre falo un pouco de máis, non pois intentar desenvolver. Eu creo que este é o mapa das mancomunidades que hai en Galicia. As mancomunidades funcionan ben, pois son voluntarias e os concellos se unen, pero se vedes o mapa das mancomunidades e se vedes a competencia non ten pés nin cabeza, é dicir, hai algúns que se ponen de acordo para recoller o lixo xuntas, hai outros que se ponen de acordo para pedir subvencións no Camiño Francés de Santiago, é unha escala menos operativa, inda que se deban de seguir respetando e seguir mantendo de cara ao futuro para eses servicios. Bueno, eu creo que ides ter un debate agora, e eu creo que agora que hai eleccións autonómicas en Galicia hai que pensar un modelo. E digo para todas as forzas políticas que presentan. Vamos a seguir cun modelo urbanístico repetindo o que se fixo fundamentalmente na comunidade autónoma desde hai 44 anos, e cunha Galicia que se hunde cada vez máis en contra a Galicia que ten problemas de xestión urbana ou de xestión metropolitana, ou empezamos a repensar o territorio de outro xeito, procuramos medidas de reequilibrio e procuramos na medida do posible, que eu penso que é complicado, dotar o mapa de escalas que sean razonables para facer cousas razonables. E isto creo que é un dos debates que se plantexa agora. Creo que hai temas que, por dun xeito ou doutro, se foron superando, é dicir, non é tan importante os modelos clásicos das leis do solo e do urbanismo, non son tan importantes as infraestructuras estructurantes, ao mellor o tren rápido entre Vigo e Porto, sí, pero pouco máis. Xa temos autoestradas, xa non temos moitas áreas rurais que estén absolutamente enclavadas, é dicir, non temos os problemas de accesibilidade como se plantexaban, ou de conectividade como se plantexaban hai tempo. Entón temos que pensar que o ordenamento do territorio é o tempo do ordenamento do territorio. A escala dos plans territoriais integrados ten que ser a escala a partir da cal interveñamos. E a partir dese modelo, eu creo que nos vamos topar. Eu penso que tamén aí volvemos a falar, antes falaba moi ben e gustoume moito Luciano,
de que os arquitectos e os xeógrafos, tamén os inxenieros, os sociólogos, moitas veces conversemos esta escala do planeamento territorial, de repensar o territorio, de xestionar dun xeito diferente, é un pouco o que temos que formular daqui cara ao futuro. Eu agardo que o metan na súa agenda todas as forzas que se presentan a nivel político e que hubiera un certo consenso, que falta bastante nisto, para que nos xugamos que non se hunda, que non se siga hundindo boa parte da provincia de Lugo, que non se siga concentrando en torno a Lugo e unha serie de cabeceiras á poboación, que non teñamos... Hundirse significa máis incendios, significa máis terras abandonadas, significa incremento dos procesos erosivos, significa degradación conxunta do territorio, e isto é un problema bastante serio. E isto era o que me tocou hoxe, por empezando estas jornadas, que vos quería comentar, e, bueno, se queredes, non sei se hai debate ou non, eu aquí o que me digades. Moitas gracias. Bueno, é fundamental tamén a participación do público, se queredes facer algún comentario, algunha pregunta, xa que temos os expertos, así que se queredes tomar a palabra, temos o micrófono e eu acudirei rauda e veloz para atendervos. Veña, paso usted. Moi ben. Gracias. Sí, ¿me oye? Sí, sí. Vamos a ver, son varias cosas y que son como dudas difusas, lo cual es doblemente preocupante. O sea, el problema del abandono del mundo rural es un problema a escala planetaria. Es decir, no hay ningún país en el mundo en donde no se esté produciendo ese proceso de abandono del mundo rural y además derivando a ocupar el litoral en general, ¿no? En Galicia eso es clarísimo, se lee perfectamente, ¿no? Con el eixo atlántico, del eixo atlántico hacia el oeste hay muchas cosas y del eixo atlántico hacia el este hay muchas menos, ¿no? Eso por una parte. Después, en relación con las directrices de ordenación del territorio, a mí me pasa un poco lo que te pasaba a ti. Es decir, yo no interpreto con claridad cuál es el modelo. Interpreto que lo que en las directrices se llama modelo territorial de Galicia, en realidad es una descripción del sistema territorial de Galicia. Y si hay algo propositivo, algo detecté de propositivo, es justamente la figura de los nodos de equilibrio territorial, pero que quedan exclusivamente como algo testimonial, porque yo no conozco ninguna intervención ni ninguna acción política que supusiera una discriminación positiva en favor de los nodos de equilibrio territorial. Y si queréis como ejemplo explícito de esto, en Fonsagrada, que es un nodo de equilibrio territorial, Fonsagrada, para los que no conozcan así algún dato, que sepan que llegó a tener casi 20.000 habitantes en los años 20. Ahora tiene 3.000 y poco, ¿no? Entonces, me parece bien el diagnóstico que hacen en las directrices, es decir, bueno, pues esto es un nodo de equilibrio territorial y a partir de ahí vamos a aplicar políticas de discriminación positiva. Llevan 20 años para hacer un parque empresarial y no lo han conseguido. 20 años. Después, en relación con los núcleos rurales, bueno, si se pierde población, evidentemente se pierde población, pero se pierde población y, como decías antes, sin que se reduzca la productividad o la producción. O sea, las explotaciones agrarias ahora tienen, yo creo que incluso exceso de tecnología. Si vais a Santiago, por la entre Guntín y Palas, hay unas naves aparentemente industriales a la izquierda, en dirección a Santiago. Uno pensaría, yo pensaba cuando lo estaban construyendo, esto son las naves industriales. No, no, eso es una granja que produce 1 millón de huevos al día. 1 millón de huevos al día. Claro, eso es una escala descomunal y me parece que tiene 4 o 5 empleados. Evidentemente se está desalojando a trabajadores del mundo rural, los pueblos se abandonan y hay una contradicción que se superpone con eso. Los pueblos se abandonan, se arruinan y la gente quiere que sus núcleos se incrementen normalmente. O sea, edificar para qué. Y mientras la ley del suelo no se tome en serio todo el problema de delimitación de los núcleos rurales y ande con, digamos, argumentos superficiales de consolidación del 30%, del 20%, no. La delimitación de un núcleo rural, si se amplía, tendrá que ver con la evolución demográfica del núcleo. Mientras no introduzcan esa variable, lo que seguimos es incrementando el desorden. Muchas gracias. No, simplemente, si hay alguna pregunta en lo que dije... No, vamos a ver. A reflexión que formulas, eu estou de acordo no 80%, non vou contestar. Na caracterización das directrices, totalmente de acordo. No tema de que non se pode desenvolver máis solo urbanizable se non se justifica por un crecemento demográfico, totalmente de acordo. Logo, en relación cos núcleos de equilibrio,
vamos a ver, si utilizamos en serio as directrices de ordenación e os plans territoriais integrados, e se a Xunta realmente, a partir de un mapa unificado, se vai a un modelo, ainda que non explicite, de comarcalización ou de escala supralocal, o primeiro que ten que facer é abrir algunha oficina onde se tramiten licencias, onde se den as axudas, onde se centralice a axuda a domicilio. Unha vez que se creen esas estructuras e se sitúen, por exemplo, no caso da Fonsagrada, sería moi claro, eu creo que se conseguiría unha maior axilidade dentro dos procesos. Tamén ten que haber un elemento que se plantexou aquí nun momento na historia da autonomía, pero que nunca se levou a cabo. Primeiro, hai que agilizar os trámites administrativos. É terrible a burocracia que hai. Houve aquí un presidente da Xunta que eu non coincía, pero tiña razón nunha cosa que era da administración única. Hai que mover as ventanillas dos procesos de tramitación dos expedientes dun xeito moi rápido. Aquí xente que entra en núcleos consolidados ou en centros históricos a facer unha obra, non consiga licencia ata que lle pasou o tempo de recibir subvencións para desenvolver unha actividade comercial ou simplemente unha residencia. Temos un gravísimo problema tamén en canto ás esperas. Entón, tamén desde o punto de vista da reforma administrativa ten que haber eses puntos, ten que haber esas oficinas e ten que agilizarse. Logo, en relación co tema do mundo rural, non hai tanta despoboación no mundo rural en moitos lugares. Aquí os datos son un pouco diferentes. Hai unha certa excepción ibérica e hai un elemento cultural na Península Ibérica, pasa aí tamén o interior de Portugal, por iso falo da escala ibérica. En Francia e en Italia o declive de poboación no mundo rural e en Alemania é moi moderado. A xente volveu a vivir as áreas rurais e vive, o mercado inmobiliario de casas no Limousin, estudiase, moita xente de París escapou de París e se foi vivir á rexión de Limoges, non? Moitos británicos xubilados se foron a vivir a todo o este de Francia. Non hai tanto declive. Se hai un certo declive, aquí o que pasa é que aínda mentalmente se sigue pensando que vivir nunha cidade ou nunha área urbana ou densificada é vivir millor. É dicir, falta tamén elementos que poñan en valor o rural. O rural agora non está aillado, é dicir, agora veño a dormir, creo que 2 noites ou 3 a semana a Palas e non estou máis aillado que vivindo en Santiago, é dicir, estou ao lado dunha autoestrada, perto da granxa esa do millón de ovos, etc. E podo ir ao cine, podo moverme como un urbanista, inda que resida no núcleo de poboación máis pequeno, pero culturalmente aínda se sigue valorando demasiado ir ás áreas urbanas. E logo tamén, creo que, pero isto é outro debate que non sería para agora, aínda non se pensou en novos modelos de transporte moito máis integrados aquí. Desde o punto de vista do transporte, nós traballamos algo sobre iso, meter os autobuses por todos os lados, pero os autobuses non son a única solución, nin o vehículo privado, mas os autobuses. Ten que haber outras fórmulas, en algúns lugares de extensión das frecuencias do tren, noutros lugares de transporte á demanda ou mediante modelos asociativos entre os propios veciños. Hai outras fórmulas que deben de permitir máis mobilidade para poboacións que viven en núcleos máis pequenos. Pero non hai tanto declive. Eu que se recomendo é que vexemos porque non hai tanto declive en outros lugares para facer campañas para que aquí... Pero hai 5.000 núcleos de poboación abandonados. Sí. 5.000. Sí, sí. Non sei cantos centos con un habitante. Sí, sí. Eso é declive. Se podrá argumentar, bueno, pero é que os núcleos que están no litoral, na ría de Vigo, están... Eso... No, aquí é evidente, non digo no resto de Europa. No resto de Europa non hai tanto declive do mundo rural, non hai tanto abandono dos núcleos rurais. Isto é un modelo moito máis español, moito máis ibérico. Entón hai que ver que pasa en outros países. A xente en Londres prefire vivir no condado de Kent, que pode ser rural, e non vive na cidade de Londres. E aquí non acontecen eses fenómenos. Os de Vigo non queren ir a vivir a Pontareas ou a Arbo, non? Seguen moitos vivindo en Vigo. Bueno, permíteme que faga un par de preguntas casi de cara ao futuro nesto da ordenación. Poñíamos sobre a mesa o tema dos plans territoriais integrados, é dicir, estamos nun momento na que a próxima convocatoria de fondos europeos parece que apunta nesa dirección. Fago a pregunta dende dúas ópticas, non? Que unha, a propia xestión, que parece que vai a
a orientarse ás diputacións, o cal van ter un papel de organización do territorio que nunca tiveron as diputacións no noso país, é dicir, sempre foi unha competencia ou ben autonómica ou especialmente municipal, e despois da propia agrupación desas áreas. Ti retomabas nun dos teus planos as comarcas, hai algunhas outras divisións que se estivo traballando, como os GDRs, por exemplo, que non falache deles, pero que de alguna maneira están estruturando hoxe unha parte do territorio rural que tamén é importante. Eu non sei se neses traballos vos empezades a ter claros cal podería ser esa combinación que non só é da planificación, senón da xestión, porque esta é a segunda parte. Falache dunhas mancomunidades, pero que ben sabes que non teñen esa capacidade de presentar e de ter esa xestión. Entón, unha cousa é, o que como sempre di, esta competencia e incumbencia do urbanismo, pero as competencias, ao final, estiveron sempre moi marcadas. Hoxe, nesta próxima convocatoria, que é casi inminente, vai haber que tomar decisións sobre esas cabeceiras, que eu sí creo que están xa marcadas nas DOT dunha maneira suficientemente clara para organizar o territorio, pero non sei se ese debate agora non será demasiado apresurado, non é demasiado apresurado, e non sei en que liña estades vos coñecendo todo isto. Gustaríame, xa casi como introducción, isto por un lado, e por outro lado, casi de introducción a seguinte ponencia de Carlos, cando falaban agora tamén da organización do territorio, da mobilidade. Claro, esa mobilidade rural que ti falache agora, realmente non estamos preparados, pero se queres comentar, dice, estamos traballando neso, se queres comentarnos algo máis de que se pode facer neses sitios. Eu tiven a fortuna de pensar, por exemplo, a mobilidade de Ribeira de Pequín, era complexísimo, nada do que pensábamos nun plan de mobilidade en Ribeira de Pequín tiña un sentido, digamos, do coñecemento que tiñamos das ferramentas do que era a mobilidade urbana nese sentido, era outra cousa, non? Sí. Bueno, dúas cuestións. Cando falo de comarcas, non me estou referindo ás comarcas, só ás comarcas da lei de comarcalización, as que diseñou Precedo, non? Andrés Precedo. Se non me refiro ás comarcas a nivel máis xeral, tamén incluiría os GDRs, que son espacios comarcais. Os espacios comarcais son normalmente espacios supralocais, 4, 5, 7, 3 concellos, que normalmente teñen un nodo, un punto, a veces poden ter dous, que actúa como cabeceira comarcal, ou como pequeno núcleo de referencia. É dicir, son comarcas funcionais, básicamente. Entón, refírome a esas escalas. Escalas superiores a un concello, inferiores a unha provincia, básicamente. E que normalmente se articulan a partir de lugares centrais. Unha cabeceira comarcal ou cabeceiras municipais xunto cunha cabeceira comarcal. Isto é un pouco a escala. A súa delimitación, non sei, canto máis consenso pode haber, a veces funciona mellor a delimitación dos GDRs, outras veces funciona mellor a comarcalización de Precedo, aí non daría un grave debate, aparte de que houbera consenso entre os veciños, non? Pero esa é a escala, é dicir, que poda ter uns 30 ou 40 km de radio a partir dun núcleo é máis ou menos razonable, que supere o inframunicipalismo e que sexa unha escala máis útil, máis funcional que o que son escalas de provincias. É dicir, nós aquí estamos nunha provincia que está ben, pero onde ten pouco que ver a Mariña de Lugo coa Ribeira Sacra, por exemplo. É dicir, está ben porque foi unha delimitación de Javier de Burgos, todas as provincias tiñan que ter un pouco de todo, e logo ten un pouco de todo, non? Pero a súa cohesión interna, pois, plantexa algún problema en relación con eso. Entón, eu creo que esa escala supralocal é millor. E, aplicando eses núcleos, se podría desenvolver. O que pasa é que utilizo comarcas cando estamos en espacios máis rurais ou menos urbanizados, porque eu non lle chamaría non falaría da comarca da Coruña, nin da comarca de Santiago, nin da comarca de Vigo. É dicir, son a de Santiago unha área urbana e a de Coruña e a de Vigo son áreas metropolitanas. Tamén nos temos que mentalizar que nas áreas metropolitanas o problema é urbanismo, a promoción económica ou a xeneración de investimentos do punto de vista económico, a mobilidade interna, o transporte metropolitano, etc. É un tipo de problemáticas moi urbanas frente ás problemáticas que ten o resto do territorio. En relación ca mobilidade, se hai moitas posibilidades, eu lembrome, logo tuvo moitísima contestación, pero nós fixéramos un proxecto piloto na área do Bolo para intentar utilizar un transporte escolar
para que puderan ir as persoas maiores aos centros de saúde e os alumnos ao instituto, que logo foi o que intentou aplicar a Xunta e tuvo unha sublevación dos transportistas, que tiñan moitos deles duplicadas as rutas máis ficticiamente, ou as concesións das rutas máis ficticiamente que porque mellorar o servicio. Nese proxecto que se fixo, se descubriu que en moitos lugares rurais con baixas densidades debe de funcionar un sistema de transporte a demanda, é dicir, con apps. Pode haber vans, ou pode haber taxis, ou pode haber coches dos veciños que axuden a desplazar a xente. Que é bon que xente que vive no rural non teña que coller o seu coche para poder ir ao instituto ou a certa educación cualificada, que a xente maior está ben que viaxe co rapaz e cos nenos cando van ao transporte escolar, porque desde o punto de vista social e de convivencia non está mal, e se descubrían moitas fórmulas. E logo, sobre todo, porque hai un modelo que eu si son bastante crítico, e é que, bueno, además é un empresario aquí da cidade, de Lugo, onde hai prácticamente unha práctica entre 2 ou 3 grandes compañías de autobuses que controlan todo o transporte no territorio de Galicia. E eu creo que hai que buscar maior diversificación, darlle menos importancia ás concesións, liberalizar moito máis o sector. En algúns sitios se poden meter tren de cercanías, noutros se poden meter sistemas mancomunados de transporte, noutros transporte a demanda, e noutros autobuses ou microbuses. Pero se poden compaxinar moitos modelos e se van facendo unha serie de traballos e máis ou menos funcionan. Só estudiando como se move a xente se pode dar unha solución máis ou menos, como diríamos, axustado ao modelo territorial que se tivera, e non especialmente costoso. Pero no momento actual eso hai, está a Monbus, está arriba e cubren todo o territorio, e non o cubren demasiado ben. No meu pobo pasan sempre con bastante retraso os autobuses, por certo, etcétera. O transporte metropolitano si me funciona mellor. Bueno. Non sei se hai alguna pregunta máis. Sí, precisamos micro porque estamos facendo unha... A ver, non quero sair fora daqui. Non, pero non sale. Non sale, vostede non sale, pero así escoítase a pregunta. Non, é que senón non se pode gravar. Bueno, eu quería facer unha pregunta, non expoñer nada. Dixaches, trato de ti, porque eu son de maioridade, que en Galicia non houbera unha ordenación do territorio, se non entendí mal o sentido da conferencia. Entón, a pregunta é a seguinte. No ano 1993 ou 1995, o Gabinete de Planificación Territorial da Xunta de Galicia, baixo o poder do señor Fraga, creou un gabinete, que foi o Gabinete de Planificación Territorial. Ese Gabinete de Planificación Territorial levou a cabo un plan de comarcalización de Galicia, que se fixeron moitas publicacións por comarcas, se crearan, creo que foran, non sei se 71, se 53 comarcas en Galicia, non me recordo moi ben. Entón, a pregunta é a seguinte. En Galicia, eu creo que se fixo planificación territorial, o que pasa é que non se aplicou. Non se fixo nada pola súa aplicación, porque senón, todo o que fixo aquel Gabinete de Planificación Territorial foi un canto de sirenas. Vamos a ver, eu estou de acordo que planteas, cando digo que non se fixo ordenación do territorio e planificación territorial é porque non se aprobaron leis, non se desenvolveron unhas directrices serias, a posición en relación con que as directrices de ordenación non foron serias, non serviron, e logo cando se desenvolve o Gabinete de Planificación Territorial e de Comarcalización por un lado, por outro lado o Consello de Ordenación do Territorio, que era José Cuiña, aproba a Lei de Ordenación do Territorio. Prácticamente no plazo de un ano se aprobaron dúas leis que non decían o mesmo, que decían cousas un pouco diferentes, é dicir, unha bloqueaba a outra. Logo, o intento de comarcalización foi parado, basicamente, polos presidentes das diputacións do interior, e non se pudo aplicar. Entonces, ao non aplicarse, nós entendemos que non se fixo planificación, pero mentras eso estaba parado, mentras a Lei de Ordenación do Territorio do 95 ou do 96 non tiña directrices hasta o 2011, é tempo para desenvolver unhas directrices, é dicir, votaron 17 anos ou 16 redactando unhas directrices que logo non son tanta cosa, mentras non sei cantas leis de urbanismo se aprobaron, cantos plans xerais se aprobaron e canto se desenvolveu desde o punto de vista urbanístico ou canto aplicou a Administración Central
en la conexión mediante autovías coa meseta ou mediante conexións a través do Cantábrico. Si se fixo outro tipo de planificación, pero non a que tiña que ter feito a comunidade autónoma. Entón, estou de acordo, é dicir, foi máis un intento teórico de facer cousas, de diagnosticar, pero nunca se aplicou. E ao non aplicarse, por eso digo que non houve realmente unha intervención de ordenamento do territorio. Non sei, vamos a ver, hai que mirar tamén cales son as lógicas dentro do... Eu penso que houve moito medo sempre a aplicar normativas de ordenamento do territorio. Non se reforzaron e se deixou ir tirando, e vamos nun modelo con moitas cosas en Galicia por inercia, é dicir, non hai unha política territorial, non se queren tocar. E logo tamén, son dos que creo que o ordenamento do territorio en Galicia requeriría, e non son bons tempos para iso, un certo consenso. Hai cousas como a xestión do territorio que había que forzar, pero que os colexios de arquitectos e os profesionais teñen que forzar un mínimo consenso, porque senón vamos por moi mal camiño, porque tampouco ten por que haber unha gran discrepancia. Alguna vez falei co actual presidente da Xunta, con Alfonso Rueda, e dixe, se ao final non se pensa moi diferente dunha perspectiva ou doutra en relación co mapa político administrativo, o problema é que se o plantexades vos, os nosos arman unha guerra, e se o plantexamos nós, vos armades unha guerra. Isto é un problemón desde o punto de vista da xestión territorial. Isto é o que temos. Se vos parece, imos pechando a participación de Rubén, porque demandamos un certo tempo, pero temos máis poñentes.